O día 9 arranca a campaña de Nadal da patronal ribeirense na que participarán máis de 70 comercios. Por cada 10 euros de compra entregarán unha rifa aos seus clientes, coa que entrarán no sorteo de 31 vales de compra. Pois consiste en un sorteo de 4.500 euros en vales de compra. Un vale de compra de 500 euros, 10 vales de compra de 250 euros, 10 vales de compra de 100 euros e 10 vales de compra de 50 euros. A parte, este ano tamén queremos introducir, facilitaremos tamén tickets de parking en todos os establecementos colaboradores. Ademais dos premios e dos tickets gratuitos de aparcamento cos que as tendas agasallarán os seus clientes, desenvolveránse diversas actividades de animación. O Concello programou actos para todos os días co fin de dinamizar as rúas con ambientación navideña. Colaboraremos con eles no concurso de escaparates do comercio e decoración, e daqui ao fin de ano tamén desde este Concello vamos a realizar concursos de escaparatismo, vamos a poñer na rúa parques hinchables con entrega de lambetadas, vamos a ter en conta tamén a visita do apalpador e do carteiro real, vamos a poñer un tren turístico infantil, ademais con un eslogan que se merque no noso Concello, non? A campaña rematará o 6 de xaneiro e o sorteo realizarase o día 14 na sede da asociación.